A Escola de Deseño e Moda de Galicia volverá a subirse a pasarela da Graduate Fashion Week. O evento, que se celebrará en Londres do 2 ao 5 de suño, recolle o traballo de 38 universidades británicas e de 44 centros de todo o mundo. Por terceiro ano consecutivo, a Esdenga será a única representante española nesta gran cita internacional. A verdade é que para nós estar convidados por terceiro ano consecutivo na Graduation Fashion Week, dende logo é un gusto, non? Básicamente porque, bueno, as escolas que van á parte internacional, ao que é International Fashion Award, que é un día en concreto dentro do que é o festival, digamos, de todas as escolas de Reino Unido, este é solo de escolas internacionais, e, bueno, pues te ves ali con escolas que son unha referencia mundial, ¿no? Como Ebunka, como a Parsons de Nova York, e ti de repente estás aí e dices, bueno, ben, isto é moi satisfactorio, sobre todo para os estudiantes, non? Ter esa oportunidade de proxectarse fora, que é tan necesaria tamén, non? Este ano a Esdenga estará representada polos 6 estilismos que integraban o proxecto de fin de estudos de Paloma García. Frágil é o nome desta colección, que se caracteriza por ser un traballo autobiográfico, melancólico, divertido e un pouco caótico. Bueno, pois o proxecto que este ano escollimos para ir, un proxecto de Paloma García Santos, que é unha estudiante, a verdad que fixo unha colección moi particular tamén, moi personal, quizáis unha colección que por eso tamén vimos de escollela, que ten unha dimensión escénica que quizáis para o que a industria de moda en España non é tan acaída. Eu creo que ten unha capacidade de comunicar moito mellor nun contexto internacional, non? E pensando así, tamén nos apetecía darlle a oportunidade de amosar esta colección. O traballo da Esdenga foi tan importante que incluso lle pediron unha ampliación. Vai a estar presente tamén a colección de dous estudiantes, de Ana Micaela Fernández e de María Cores, que son dúas colecciones extraordinarias por diferentes xeitos, e tamén van a ter presencia. E ademais nos dixeron, e se tedes algunha colección, porque querían facer unha exposición con produtos máis enfocados desde o lado dos complementos e accesorios, pero con unha perspectiva de sostenibilidade. E lle mandamos a proposta de Claudia García, de Claudia Baum, que é unha estudiante que tiña un proxecto que encaixaba perfectamente, e seleccionaron tamén as pezas de calzado que van a estar ali na exposición. Un paso máis para deixar o pabillón alto coa moda galega.